Te la doy muy toda. Pero ahora tengo su turno. No soy enfajardo. Bueno, estaba claro que yo solo era tempo, pero non tanto como usted pensaba. Esto é unha pregunta técnica, pero que tengo unha pregunta de contido político. Podía haberse aforrado toda a primeira parte de exposición do que eu tamén o podía haber leído, porque eso que vostede me contestou na súa primeira parte é o mesmo que aparece tanto no informe da Universidade de Vigo como nos informes que hai da Unión Europea onde se fala desta problemática. E, polo tanto, o que sí que me queda claro é que dentro da Consellería non existe ninguna acción máis alá de aquelas de detectar a súa presenza e ser capaces de controlar a presenza en determinados moluscos. Pero outra cuestión que nos planteamos é a necesidade que se entende de controlar que se chegue ao noso medio mariño este tipo de contaminantes, que é a pregunta que nos facemos. Non nos sirven as respostas do tipo os valores límites todavía non están establecidos. É unha contaminación real que existe, que está determinada e recoñecida por numerosos organismos internacionais e que, polo tanto, dende o punto de vista da prudencia que marcan as directivas da Unión Europea, debemos de actuar para evitar que no futuro se convirta nunha nova problemática que non sigamos capaces de atallar, cando xa temos a situación que temos no conxunto da seguridade das rías galegas. Por tanto, ao que estamos falando é de apenas un proxecto e dous futuros, o proxecto do que usted me fala, de 3 meses, unha doutora, bueno, pois, dende logo para nós, nos parece absolutamente escaso e que está solamente contemplado para unha parte desos produtos químicos que teñen como engadidos os plásticos, pero non sobre todo demais, e ni siquiera sobre todos eles, sino solamente sobre uns concretos. Por tanto, a nosa preocupación continúa en aumento no sentido de que, unha vez máis, estamos ante unha administración que non se anticipa os problemas futuros, sino que o único que fai é tratar de detectar e unha parte deles sin investir o suficiente. Estamos falando de que no conxunto dese programa que vende a Unión Europea, o Estado español apenas 550.000 euros. Non? Cando se detecta e se sabe, non só aquí, sino en calquera parte do mundo, que este vai ser un dos grandes problemas do futuro e que, por tanto, temos que tratar de ser, de logo, nós os que demos o paso, porque, dende logo, o noso país é dos que máis dependencia ten da súa economía o respecto do mar e da calidade das augas. Por tanto, se somos un dos países que máis depende da súa economía da boa calidade das augas para que esas sean productivas, deberemos ser nós os que seamos capaces de poñer elementos de logo innovadores tanto para a monitorización como para a extracción, non tanto solo para detectar. Non? Por tanto, non estou dicindo que se faga o respecto de que xa hai, sino de por que a nosa autonomía, a nosa comunidade, o noso país, que, dende logo, ten unha dependencia brutal deste sector, non é capaz de incentivar, de poñer encima da mesa a capacidade orzamentaria suficiente para que un equipo os que sean, se dediquen a facer aquelas cousas que non se están facendo en outros lados, ao mellor porque en outros sitios a dependencia non é a mesma que a que temos nós, e ademais, como vostedes sabe e recoñece, a presencia e o tipo de afectación que teñen os bivalvos son moi importantes, pero sobre todo por eso, aqueles que filtran o que se está planteando de os microplásticos que chegan ao medio mariño e os que se manteñen, hai unha pérdida. Esa pérdida non é porque desaparezcan, porque vostede o dixo moi ben, son persistentes, teñen moitísima durabilidade. Donde acaban eses microplásticos? Pois moitos deles no organismo daqueles que os filtran. Por tanto, eu creo que ese debe ser o noso elemento fundamental, evitar que eses microplásticos cheguen aos organismos que os filtran para, dende logo, ser capaces de actuar na prevención e non na detección, que é o que parece que deduzco da súa intervención. Por tanto, agradecendo que me explique con todo o luxo de detalles que me explicou sobre a situación actual, eu lle pregunto en realidad, é dicir, por lo tanto, non hai ninguna previsión de actuar antes da súa presenza, non? Que é o que eu lle preguntaba basicamente na nosa pregunta a día de hoxe. Por lo tanto, esa é a pregunta que lle reitero, si se van a vostedes a basear únicamente na detección da presenza ou se van a establecer liñas de investigación para evitar a presenza ou, en todo caso, ser capaces de ter analizado unha situación concreta de cal é a situación no conxunto das rías galegas, porque ese estudio da Universidade de Vigo xa informa de cal é a situación en alta mar e conclúe, ademais, que se en alta mar é así, nas rías galegas será moito máis importante a súa presenza.